Decreto Urelle, Santiago de Compostela, 26 de setembro de 2018. Como conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. En virtude das facultades que me confiren como presidente... Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de Educación, Universidades e Formación Profesional, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado e exercitar as miñas funcións no interese supremo e exclusivo de Galicia e de España. Supón unha enorme responsabilidade, posto que a educación é un dos pilares do desenvolvemento dun país. Grazas ao meu antecesor, o conselleiro Román Rodríguez, polo apoio e a axuda que me ven de ofrecer. Grazas tamén ao meu antecesor, Jesús Vázquez, por tamén ter toda a súa confianza. Espero continuar co mesmo esforzo e adicación co que o meu antecesor Román Rodríguez acometeu o seu mandato. Levo case 20 anos traballando dende a universidade de maneira centrífuga, é dicir, cara á sociedade galega, que forman alumnado, docentes, orientadores, formadores e, sobre todo, familias de nenos e nenas galegos. Espero que esta experiencia contribúa a entender o proceso educativo máis aló das paredes dunha aula, a entender o proceso educativo como diverso, multidisciplinar, inclusivo, comunitario, interactivo e plurilingüe. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleiro de Cultura e Turismo, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado e exercitar as miñas funcións no interese supremo e exclusivo de Galicia e de España. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, observar e facer cumprir a Constitución e o seu Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado e exercitar as miñas funcións no interese supremo exclusivo de Galicia e de España. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleiro rural, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado e exercitar as miñas funcións no interese supremo exclusivo de Galicia e de España. Aínda que a miña traxectoria profesional está ligada aos números, á contabilidade, á facenda, eu son unha persoa vinculada afectiva, sentimental e familiarmente co medio rural. Eu son da comarca do Ribeiro, en Ourense, e escoitaba sempre, de rapaz, a moitos pais e a moitos avós decirlle aos rapaces que se non estudiaban iban ter que ir ás viñas. É certo que os rapaces teñen que estudiar, pero dende sempre estuven comprometido co obxectivo de conseguir que eso cambiara, que esa mentalidade cambiara. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, observar e facer cumplir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado e exercitar as miñas funcións no interese supremo exclusivo de Galicia e de España. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de Política Social, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado e exercitar as miñas funcións no interese supremo exclusivo de Galicia e de España. Interpreto esta honra como algo máis que a confianza na miña persona. É a confianza do presidente nunha muller, nai e xoven. Unha confianza que debería estenderse na sociedade máis alá deste nomeamento. Claro,